Que tal, como están? Benvidos. Hoxe acompáñanos aquí no Preguntoiro Lucía del Río. Ela é psiquiatra e experta no tratamento do senfogarismo dende a perspectiva da saúde mental e que este venres organízase unha xornada para analizar a situación das persoas sen fogar aquí en Santiago. Imos conversar con ela, chegarnos un pouco a esta problemática. Lucía, benvida, moi boas. Hola, benvida. Pois como dicimos, Lucía, organizas esta xornada que un pouco unha mesa de análise de como está a situación coas persoas sen fogar en Santiago. En principio é unha xornada que está destinada a profesionais, a persoas voluntarias que traballan coas persoas sen fogar a través de distintas entidades, tamén a estudantes do ámbito social, pero aproveitando que se celebra esa xornada, pois queríamos afondar contigo un pouquiño nesa situación, como dicimos. Non sei agora mesmo como podemos avaliar a situación das persoas sen fogar aquí na nosa cidade. Calcúlase que hai alrededor de 30 a 35 persoas que durmen nas rúas. Sí, bueno, os datos ao longo deste ano foron variando, non? De uns meses a outros. Ahora hai un equipo de rúa que canaliza a Cruz Vermella, que fai saídas á rúa 2 días por semana, e que son quenes levan, por así decir, un reconto. Entonces, estuvemos entre cifras, pois, o mes que menos había, pois, creo que foron 16, cando máis 28. Claro, a isto temos que sumar a xente que pernocta no albergue de Xoán 23, que no albergue de Xoán 23 hai 25 prazas. Entón, bueno, a estas 20 máis ou menos que hai en rúa, sumaríamos estas 25 e aí sí que creo que xa temos un dato máis real sobre o número que temos na cidade. E que podemos dicir do traballo que se está a levar a cabo para intentar solucionar de alguma maneira a vida ou a situación desas persoas que polo xeral están no casco histórico, nas rúas do casco histórico? Bueno, neso sí que teríamos que facer unha puntualización, non? Porque unha cousa é a xente que pasa o día na rúa e outra cousa é a xente que pasa a noite na rúa, non? Porque, por exemplo, no casco histórico de Santiago dás unha situación na que hai moita xente que vive da mendicidade, xente, bueno, que a veces ten que ver con colectivos que son propios de mafias, de outros países, e xente que non sempre está sin teito, nin está dormindo un caixeiro. Hai xente que ten as súas casas, pero que, por así decir, o seu medio de vida é o da mendicidade, non? E é un colectivo un pouco distinto do que nos estamos a falar das persoas que non teñen un teito, non? Entonces, distinguir un pouco isto, porque a veces si tendemos a ver como moi agregados nos centros das cidades persoas exercendo a mendicidade, precisamente tamén porque hai turismo, porque, por así decir, ali poden ganar a vida, pero é un pouco distinto ese perfil do que se atende dende o punto de vista das persoas sin fogar. Supoño que aí tamén radica un pouco o traballo, non? De todas as persoas que estades agora mesmo involucradas en analizar e tratar de poñer solución a estes problemas, identificar, non? As persoas que sí necesitan axuda, de verdade, podemos dicirlo así. Sí, claro, a ver, en ningún dos casos son boas situacións, o que pasa que requiren, por así dicir, de intervencións moi distintas, non? É certo que non é só contar o número, aunque isto xa é moi importante, porque hasta non fai moito non se sabía o número que había. Este ano, por primeira vez, Cruz Vermella fixo un reconto simultáneo nas 7 cidades galegas, que isto é algo que en Galicia non existía, si había noutros puntos da xeografía española, pero aquí non había, e é, bueno, pois un avance, non? Eu, en xeral, son optimista. Creo que, bueno, pois unha das cousas positivas, e digo entre comillas, da crise económica que puxo de manifesto problemas que xa existían, non? Que os fixo máis visibles e que se están empezando a dar cambios pois nas políticas sociais, tanto dentro dos ámbitos municipais como, bueno, a nivel estatal, pois houve a primeira estrategia nacional para abordar o tema do senfogarismo entre 2015 e 2020, a nivel da Xunta de Galicia este ano tamén se fixo un anuncio de que se vai a facer unha estrategia galega para abordar esta problemática, aínda que todavía non sabemos nada máis, e dende o Concello se teñen anticipado a isto tanto coa realización do que vai a ser o futuro plan de atención ás persoas sen fogar en Compostela, como con un análisis de, como ti dis, de cales son os perfiles de persoas que hai, cales son os recursos que hai na cidade, e tamén se está pensando en cal sería o modelo dun posible centro para atender a estas persoas na
na nosa cidade. Entón, eu son optimista porque hai como moito movimento, non é un momento como de bastante cambio nestes 2 últimos anos de goberno municipal. Eu creo que aquí houve un avance. Ti precisamente estás colaborando co Concello como asesora neste asunto. Hai moi diversos perfis de traballadores, non? Están entidades sociais, o mesmo Concello, como decimos, pois ti eres psiquiatra neste caso. Non sei como se leva a cabo ese traballo conxunto, como se chegou a ese punto. Pois mira, que antes non había un espacio para. Unha das boas cousas que pasaron ao largo destes 2 anos é que se creou unha mesa de coordinación. Hai 2 mesas, en realidade. Unha coordinación xeral, que é máis a nivel institucional, na que participan colexios profesionais, nas que participa xente do Sergas, do Concello, dos servicios sociais de base, entidades sociais, e despois hai unha mesa de carácter técnico que se convoca cada 15 días na que as entidades que teñen un centro de día, Cociña Económica, Cruz Vermella, Cáritas, Vieiro, FEAFES, é dicir, hai unha serie de entidades que operan neste sector que teñen, por así decir, agora un espacio institucional onde coordinar os casos, onde coordinar os protocolos e as actuacións. Isto aquí non existía, e simplemente o feito de poñerse caras uns aos outros, de dicirse, pois nos nosos recursos estamos facendo isto, vos que estades facendo, con esta persoa que está en rúa, cal é o plan que vostedes, cal é o que temos nós, vamos a poñernos de acordo para que cada entidade non faga algo distinto, pois supuxo un avance importante, non? Eu recordo que a primeira vez que se fixo a mesa técnica contaban as persoas que estaban ali que que o que decían as entidades é, a ver se non queda en unha sola, como quedou outras veces, e a realidade é que xa se leva funcionando con esta periodicidade quincenal 2 anos, non casi, e, eu creo que é unha boa nova. Antes falabas de elaborar perfis das persoas que están na rúa sen fogar. Non sei se ti nos podes dar algún dato, máis ou menos, cales son eses perfis das persoas que están en Santiago vivindo na rúa. A ver, unha cousa que é clara ao largo de toda a xeografía é que hai máis homes que mulleres en situación de senfogarismo. En torno a un 80% suelen ser homes e un 20% mulleres. Eso sí, ese 20% de mulleres adoitan ter unha situación máis grave, ou ben de saúde, ou ben de maior vulnerabilidade, simplemente polo feito de ser mulleres, por estar expostas á violencia de xénero. A maioría de mulleres que están na rúa teñen algún antecedente de ter sufrido algún tipo de abuso, ou físico ou sexual, é dicir, son máis vulnerables, son menos, pero son máis vulnerables. E o perfil mayoritario sería o do home, non? Homes en torno aos 30, 40 anos, e despois tamén hai homes entre os 50, 60, como se houvese esas 2 horquillas de idade. Hasta agora é máis frecuente en Galicia e en concreto en Santiago que sexen de nacionalidade española, aunque cada vez se empezan a ver nacionalidades máis variopintas, non? Pero aquí sigue sendo primando a xente que é de nacionalidade española, non? Bueno, interesante tamén ese punto que dicías sobre as mulleres, non? Que están en situación máis vulnerables, están na rúa, teñen máis risco de sufrir calquera tipo de abuso, non? Iso tamén é preocupante. Sí, é moi preocupante, ademais é algo que si preguntas, elas si cho contan. É dicir, eu non conozo a ninguna muller que estuvera na rúa que non me contase algunha experiencia desagradable. En algún caso, que chega a ser un abuso sexual, que anda en torno ao 30%, é unha barbaridade, pero noutros casos son simplemente situacións de violencia. De feito, é moi frecuente que vexas que as mulleres que están na rúa están, por así dizer, como arrimadas a alguén. Teñen moitas veces un compañeiro protector que a veces é unha parella e a veces non é tanto, ten máis esa función como, por así decir, de se estou con esta persoa non van a vir de noite ou outras persoas e non vou a estar nesa situación de risco, non? Entón, a verdade é que é unha situación dramática a das mulleres. Despois, aquí tuvemos un caso non fai moito, dunha muller embarazada. Claro, hai situacións propias do feito, por un pouco da perspectiva de xénero que fan que a problemática sexa máis grave. Tamén hai datos de persoas que sofren algún tipo de discapacidade que están na rúa, tamén que precisan unha atención especial, non? Sí, eu en concreto, así do que máis manexo é o tema da saúde mental, porque de onde eu veño, por formación, en este caso se di que sobre un 30% das persoas que están na rúa poden ter un trastorno mental severo.
é dicir, unha enfermedade psiquiátrica grave. Si sumamos a isto as persoas que ademais teñen unha dependencia a algún tipo de sustancia, sexa alcohol ou outras drogas, nos vamos, dependendo dos estudios, a un 60, 70, 80%, é dicir, ao final nos encontramos con tasas moi altas de problemas en saúde mental, sexan adicións ou sexan outros trastornos mentais. E tamén en discapacidade física, é dicir, eso é unha situación que non é tan frecuente, pero que cando aparece tamén é dramática, porque a maioría de recursos tampouco están preparados para facer esa labor, por así decir, asistencial con persoas dependentes, non? E o seu lugar está claro que non sería nunca a rúa. De feito, sabemos que houve moita polémica alrededor das persoas en fogar que están nas rúas en Santiago. Como decimos, ti tratas este asunto dende esa perspectiva da saúde mental. Cal é a importancia de que teñamos en conta que moitas persoas das que están na rúa pois teñen algún problema de saúde mental, e se non teñen problemas de saúde mental, teñen algún problema, algo lles pasou na vida para estar na rúa, non? Efectivamente, tal cual o dice, é dicir, que non se sabe moi ben se é tanto que persoas que están enfermas é máis fácil que terminen na rúa pola súa propia vulnerabilidade ou se a propia rúa enferma. De feito, se considera que as dúas cousas suceden, non? Xente que chega xa na rúa e que despois de anos estando en contextos tan sumamente traumáticos e de tanta vulnerabilidade, pois termina por desenvolver unha enfermidade mental, non? Entón, claro, hai que ter en conta que a xente non está na rúa porque quere, si? Isto non quere decir que a cousa sexa tan fácil como nós ofrecemos unha habitación e non quere vir, por exemplo. Claro, porque as cousas non se solucionan tan fácil. Cando unha persoa leva moitos anos vivindo na rúa, cambiar todos os seus hábitos, toda a súa rede de apoio, aunque sean outros compañeiros que están na rúa, e aparecer nunha pensión non é algo que resulte fácil. Contaban compañeiros que traballan en pisos que chegaban persoas sin fogar a un piso por primeira vez, a un piso tutelado, por exemplo, e dormían no chan. É dicir, non utilizaban os colchóns, se daban este tipo de situacións. Isto non ten que ver con non querer facer uso do que se lles ofrece, ten que ver con non poder. Isto leva un proceso de aprendizaxe, leva un proceso de volver a creerse digno, de poder ter todos eses dereitos, de volverse a creer capaz de formar parte da sociedade, porque hai moita indefensión aprendida, hai moita idea de total, eu non teño ningún tipo de salida, non? E moitas veces se rexeitan pois desde prestacións a outro tipo de melloras que poida haber na súa vida, porque realmente a persoa non fixo este proceso psicolóxico de saída, non? E que precisamente un dos puntos desa polémica estaba centrado en persoas que ao mellor non teñan agora mesmo todas as capacidades para decidir se querían sair da rúa ou non, e como se debía de tratar eses casos. Non sei, nesa situación, que é o que se pode facer? Nesa situación, o mellor que se pode facer é o que se fixo, que dar parte á Fiscalía. É dicir, a Fiscalía e o Poder Judicial son os únicos que teñen a competencia para facer un dictamen sobre a capacidade legal dunha persona ou non. Hai uns médicos forenses, aquí en concreto en Galicia no Imelga, e un xuez que vai a dictar se esa persoa está capacitada para decidir ou non sobre a súa saúde, sobre o seu manexo dos cartos, sobre calquer ámbito da súa vida, non? Entón, sempre que se sospeite que hai unha persoa que, por así decir, non está podendo exercer todas as súas plenas capacidades, a fórmula sería pois mandar un informe social, informes sanitarios e dar parte desta situación á Fiscalía, que foi o que en realidade terminou un pouco por resolver, e digo resolver porque é algo temporal, vale? Simplemente por diminuir o risco da situación que había, non? Porque había unha situación de moito risco para a propia vida, non? Da persoa. Para ir rematando, Lucía, nesta xornada da que falábamos, que se celebra o venres, é a segunda vez que se celebra unha xornada deste tipo, onde se vai poñer sobre a mesa a situación das persoas sen fogar, e van vir expertos ou persoas que están involucradas co senfogarismo en distintos puntos de España, en distintas comunidades, en distintas cidades, e van a explicar tamén a experiencia neses outros lugares. Quería preguntarte tamén que importancia ten que se coñezan outros casos, saber que metodoloxía se utiliza noutras partes, para ver tamén se pode aplicar aquí de alguma maneira, non? Claro, isto é fundamental. De feito, o asesoramento técnico que eu estuve facendo e estou todavía facendo para o Concello tiña que ver con isto, con definir cal sería o modelo de un centro que puidera atender as persoas sin fogar en Compostela, non? Entón, para isto,
o que se fixo foi recopilar unha serie de boas prácticas e foi conocer, creo que foron 15 centros ao largo da xeografía española, non sei exactamente, 14, 15, vale? Pero un número importante de centros, non só conocelos in situ e ver os lugares, que tamén é moi importante, ver a distribución de espacios, ver como se fan as cousas do día a día, pero tamén cal é o modelo de abordaxe, non? Puidemos traer a dúas persoas do País Vasco e de Zaragoza, que nos van a falar nestas xornadas sobre os modelos, nun caso sobre os modelos de atención en persoas que teñen pouca motivación para o cambio, que é un dos problemas cos que nos encontramos, desde un modelo que intente flexibilizar moito máis as intervencións, e outra persoa que ven do albergue de Zaragoza, que nos contará como en Zaragoza o Concello tamén se está replantexando toda a intervención neste colectivo, non? Porque o que se ve, o que se viu e o que se está facendo a día de hoxe na maioría de sitios de España, intentar modificar como estaban as cousas. Antes viñamos dun sistema de albergues, non? No que o que se facía era prover de servicios básicos, dar un sitio onde dormir, un sitio onde ducharse, un sitio onde comer, sí? Pero había moi pouquilla intervención social, moi pouca intervención laboral e había moi pouca énfasis sobre a participación social das persoas, e o que se está indo é cara recursos máis pequeniños. En vez de ter un albergue ao mellor para 60 persoas, pois teríamos un para 25, con espacios máis individualizados, con habitacións a mellor na que só comparte unha ou dúas persoas, e nas que se fan procesos individuais de inclusión social. Se traza coa persoa un itinerario de como el vai a facer, que pasos habría que dar para chegar á inclusión social. Entón, en vez desta cousa máis masiva e máis asistencialista, se iría cara a un modelo máis de tipo xestión de casos, que che chamamos nós, cara á inclusión. Sería un pouco isto. Ben, pois daríanos para falar moitísimo este tema, pero acábasenos o tempo. Lucía, agradecerche moito que nos achegaras un pouco a esta realidade que, por desgraza, hai que sufrir. Dicías que estabas esperanzada en que se poida ir avanzando a mellor, así que agardemos que sexa así. Moitísimas grazas. Moitas gracias a vos por acoller esta información. Nos continuamos mañá. Moitísimas grazas a vostedes tamén por acompañarnos.